Moi bons días a todos e a todas outra vez, aos que vos incorporastes agora pois por primeira vez. E vamos dar comezo a unha interesantísima mesa de debate titulada Avaliación para a mellora continua na docencia. Este tema xa se tocou hoxe, eso que só houve inauguración en unha charla, pero xa apareceu, a necesidade de medir, non? De cuantificar, e, polo tanto, de avaliar si isto que facemos en xeral na docencia está ben. En particular, tamén saíu o tema na última charla de Senén, de que a innovación tamén hai que medir si ten consecuencias positivas ou non. Entón, é un tema claramente moi complicado, é un elemento que evidentemente é chave para promover esa mellora continua da que fala o título do debate, e tamén para fomentar a innovación e o compromiso entre os distintos axentes involucrados. E claro, como dicíamos, este proceso de avaliación enfrontase a críticas, todos eu creo que fomos a un momento parte activa ou pasiva da crítica, a desafíos moi importantes, entre eles a percepción que eu creo que é bastante estendida entre a comunidade docente e tamén entre o alumnado, de que é un trámite burocrático, pero que é pouco efectivo. Cando aparecen problemas, cando aparecen críticas, pois a percepción que a comunidade ten é que é pouco resolutivo. Entón, estou aquí moi ben rodeado. A verdade é que a organización desta xornada preparoume aquí un panel impresionante e vou pasar a presentar as participantes no debate. E vou empezar alá pola miña esquerda por Miguel Ángel Santos Rego, que é catedrático de Universidade na Facultade de Ciencias de Educación, aquí na USC, desde o 2002. Ten publicado uns 40 libros e uns 200 artigos en revistas de acreditada solvencia no ámbito internacional, dirixido 30 proxectos do Plan Nacional e mesmo redes temáticas. É coordinador xeral do Grupo de Investigación Esculca USC, catalogado como Grupo de Referencia Competitiva do Sistema Universitario Galego, e do Grupo de Innovación Paideia. Ten sido tamén director do Centro Asociado da UNED da Coruña e tamén vicerreitor de profesorado aquí na USC, director do Instituto de Ciencias de Educación e membro do Consello Escolar de Galicia. Na actualidade é presidente da Comisión Galega de Informes, Avaliación, Certificación e Acreditación e ven de ser director do Departamento de Pedagogía e Didáctica nos últimos 8 anos da Facultade de Ciencias de Educación da USC. En 2007 e 2008 foille concedido o primeiro Premio Nacional de Investigación Educativa polo Ministerio de Educación do Goberno de España. Aquí á miña dereita teño a Fernando Fraga Varela, que é tamén PDI no Departamento de Pedagogía e Didáctica desta mesma universidade, na área de Didáctica e Organización Escolar. Desenvolve a súa investigación no Grupo de Referencia Competitiva Estelae, no eido da Tecnoloxía Educativa, e nestes últimos anos está a investigar nas implicacións da digitalización no ámbito do desenvolvemento curricular, a avaliación e na didáctica en xeral, tanto universitaria como no ámbito escolar. Imparte docencia no Máster de Procesos de Formación na avaliación de programas e institucións e tamén colabora no desenvolvemento do Plan de Formación de Persoal daqui desta universidade, no seu programa de acollida para profesorado universitario de nova incorporación no ámbito da avaliación das aprendizaxes. E, por último, á miña esquerda, Raquel Gandón Chapela, licenciada en Pedagogía pola Universidade de Santiago de Compostela, máster en Dirección Pública e Liderado Institucional pola Universidade de Vigo e actualmente está a desenvolver a súa tese de doutoramento sobre boas prácticas docentes. Desde o 2022 foi técnica de calidade na Universidade de Vigo e dende maio de 2024 é a directora da área de calidade desta universidade. Como podedes ver, estamos ante verdadeiros expertos e experta na materia. Eu plantexeilles unha serie de bloques temáticos. Vamos a empezar, son 5, que creo que tocan un pouco, hai máis temas dos que se podría tratar. Eu creo que foi un pouco cunha perspectiva moi crítica, veremos a ver o que sai daqui, para que, sea interesante, non? E que ninguén se quede dormido, a pesar de que creo que as cadeiras non invitan moito a iso, non? Entón, vamos a empezar polo primeiro bloque, que é a participación do alumnado nos procesos de avaliación.
Enténdese, non? Porque, en xeral, é unha participación baixa, baixísima, eu diría case nula. Porque moitas veces a participación mídese exclusivamente pola contestación que fan ás enquisas de avaliación e moitas veces o que nos atopamos é que quen responde ás enquisas pois é xente que ten algunha outra motivación ou algún tipo de sesgo, pois porque lle foi moi mal ou lle foi moi ben na materia. Non? Entón, a pregunta é que estrategias se poderían fomentar unha participación máis significativa e representativa, sobre todo, do alumnado. E vou empezar pola orde de presentación, despois irei variando, así que, Miguel Ángel, por favor, se podes... Bueno, grazas, boas tardes a todas e a todos e encantado de estar aquí, que está Fernando, que é colega da facultade e aquí resulta que está unha exalumna tamén, xa dirixindo un área de calidade. Bueno, grazas a vos por estar aí. Como acaba de dicir José Antonio, este é un tema, son temas complexos, pero a complexidade hai que xestionala. Non podemos estar toda a vida dicindo que todo é moi complicado e que todo é moi complexo, porque todas as xeracións e sobre todo as universitarias e os universitarios nos temos dedicado a procurar xestionar os asuntos complexos ofrecendo non só modelos, Estamos nunha facultade de Ciencias Económicas onde pois hai moitos modelos para xestionar a economía, verdad? Pero todas e todos os que están nesta casa saben que efectivamente a economía depende de algo máis tamén que de ter moi bons modelos teóricos. Bueno, pois as pedagogas e os pedagogos aos que nos dedicamos a isto tamén temos claro isto e, polo tanto, necesitamos que haxa máis voces e as voces do alumnado pois son voces importantes. Non son as únicas, porque en torno a isto, evidentemente, bueno, pois seguramente vamos a sacar cousas a colación, pero en torno a isto hai que ser suficientemente claros. Non pode ser que unha alumna ou un alumno de primeiro de facultade, digamos, teña un papel máis alado que é razonable na avaliación do profesorado. Isto, porque xa a estas alturas da miña vida me gusta plantexar cousas suficientemente claras para que todo o mundo entenda que a miña posición pois é unha posición razonablemente clara a partir desa complexidade. Decir isto non quere dicir que non debamos contar coa opinión das alumnas e dos alumnos, pero, efectivamente, como se di na pregunta, digamos, vamos a ver que é o que está ocurrindo para que haxa tan pouca representación, digamos, do alumnado. E unha das cuestións que pode estar ocurrindo é que os alumnados tamén perciben que estes procesos non están sendo desenvolvidos con, bueno, non diría eu, porque o tema da calidade, a palabra calidade é unha palabra de moi difícil significación, pero non están sendo tomados en serio. E isto, por agora, é suficiente. Na dirección do que apuntaba Miguel, bueno, antes de nada agradecer tamén que contedes con miña colaboración, poder participar e ver algúns dos alumnos co que estiven traballando precisamente na formación inicial, non? Destas novas promocións de PDI que se incorporan á universidade. Sí, na liña do que apuntaba Miguel, pertencemos ao mesmo campo de coñecemento e creo que eso tamén axuda a compartir, nese sentido, reforzarnos. Eu penso que hai un problema de perspectiva de que validez ten isto, para que sirve, que retorno produce. E a sensación dos alumnos do primeiro ano mellor é que isto pode servir para algo, pero volveme a plantexar a mesma enquisa nos mesmos termos durante distintas materias de forma sucesiva durante todos os anos. Claro, aquí hai un problema de conceptualización. Contamos co alumnado para obter unha medida acerca da avaliación do profesorado, pero tamén temos que preguntarnos cales son os modelos e os referentes que ten o alumnado acerca dun bo docente. E hasta que punto esa proxección dun bo docente non está influindo na súa percepción a ollos dos procesos de calidade, que poden ser contradictorios, que é unha cousa que volveremos a tocar en puntos posteriores. É dicir, isto que leva é moitas veces ao propio profesorado adaptar a súa docencia en función destas avaliacións,
porque, de alguna maneira, ás veces quedan nun segundo plano que o proceso objetivo de calidade real. E parámonos moitas veces en procesos que ás veces son secundarios, non? Entonces, a pregunta que eu me fago tamén é por que só enquisas e non articulamos outros procesos? Porque, claro, hai un problema de economía, hai un problema de recursos, as enquisas son doadas de facer, son económicas, pero temos un problema de modelos, porque na evaluación de programas e institucións, que é unha materia que eu traballo nun dos másters que temos no título, desde hai moitos anos sabemos que as evaluacións de institucións podense facer con outros mecanismos. Podense artellar outro tipo de ferramentas que non se están poñendo en marcha. Por exemplo, podemos, desde unha perspectiva máis democrática, atendendo ás distintas audiencias, podemos avaliar esta situación tamén con grupos de discusión, podemos facer entrevistas, podemos traballar co alumnado desde outros puntos para obter unha información un pouco máis sistemática e incluso cruzarlo desde distintas perspectivas. Entonces, son as ferramentas que temos. A pregunta que nos deberíamos de facer agora, podemos armar outro tipo de resposta máis complexa ante unha cuestión que afecta tanto ao profesorado, para darlle un feedback que axude a retroalimentar e a mellorar realmente a súa docencia, non que vivamos escravizados pensando en como facemos para que esa enquisa non se nos volva na nosa contra, que un pouco, sobre todo nos primeiros anos de docencia, que cando vivimos moi supeditados a todos os mecanismos de avaliación. Hasta aí. Uno mo agradecemento que xa os compañeiros trasladaron. Bos días ou case tardes a todos e todas. A ver, o primeiro que quería facer era, por non repetirme co que xa se dixo, cuestionarme todo o que creemos que sabemos sobre a avaliación docente. Por exemplo, na mesma cuestión, non? Esta idea de que na miña universidade acontece, isto de que as enquisas só as cumplimenta o alumnado que quere castigar o profesorado que é particularmente mal profesor, non? Sin ningún ánimo para nada de presentarvos aquí ninguns datos que en ningún caso van a ser significativos. Sí que a verdade é que cando estaba vendo esta pregunta, e como teño moita facilidade para acceder aos datos, dixen, vou a ver o que está pasando na miña universidade, vou a ver as enquisas que acabamos de recibir de todo o profesorado da Universidade de Vigo e vamos a ver se eses profesores que reciben máis enquisas son os peor valorados, non? Entonces, bueno, a verdade é que collín os 50 primeiros, filtrei aqueles que tiñan un 100% de participación, pero que tiñan un ou dous alumnos, e quedeime co que me salía aí, non? O que me sae é que entre os 20 profesores que teñen máis enquisas, falovos de porcentaxes de máis que rondan entre o 51,95% e o 79%, é dicir, participacións altas de alumnados, e con alumnos con enquisas que responden máis de 40 alumnos, vale? O que sae é que é o contrario. É dicir, todas esas enquisas nas que participan máis é precisamente un profesorado que está relativamente ben valorado. É dicir, o que me saiu foi que sobre unha escala de 5, que é a que traballamos na UVigo e a que se traballa normalmente nas universidades, estamos entre un 4,8 e un 4,1, vale? E ademais, ocurriuseme que o mellor podíamos engadir unha variable máis. E podíamos ver que o mellor teríamos tamén que analizar as tasas de rendimento, de éxito, que é algo que se di, claro, que como aproban todos, pois é que, claro, valórannos mellor. As tasas de éxito que me salen non vou a entrar porque son moi dispersas, non van de 0,60 a 0,90. Que quero dicir con todo isto? Que o mellor temos que plantearnos todo. Esas ideas que sempre facemos, que sempre están aí, que sempre, de alguna forma, non sei se fan que todo sexa máis tóxico nas interpretacións que se fan deste proceso, pero o primeiro delo é que temos que analizalo en profundidade e non dar por sentado un montón de ideas que están aí na evaluación docente. En todo caso, para responder a parte da pregunta que era importante, que era como mellorar a participación.
o alumnado sigue manifestando a súa desconfianza no proceso de que sexan anónimas. É verdade que o son relativamente, dicir, normalmente ti cubres unha enquisa poñendo o teu DNI para que esa enquisa só se cubra unha vez. Entonces, automáticamente, esa enquisa que está cumplimentada por ti co teu DNI, así de entrada, moi anónima non parece. É certo que todo o tratamento que se fai das enquisas é absolutamente anónimo. En ningún caso, ningún profesor ou profesora vai a recibir un resultado personalizado. Pero é verdade que isto sí que lles limita, ou polo menos trasládanos, que, bueno, que se lles genera desconfianza. Outra cuestión é as enquisas, o que dicía Miguel Ángel. As enquisas, hai que facer enquisas curtas. Están fartos de contestar enquisas que, ademais, como dicía ademais Fernando, non saben moi ben para que sirven. Como moito, o que se fai é publicar un documento enorme que se publica en algunha web e ao alumnado que non lle interesa absolutamente para nada, ten que buscar aí a ver como foi o resultado na súa titulación ou naquela materia ou naquela outra. O certo é que os profesores que son peor valorados siguen sendo profesores da facultade e van seguir sendo, non? A nivel institucional tamén hai algo que falla, é dicir, cando sistemáticamente, bueno, esa é outra pregunta, non? Pero cando sistemáticamente hai profesorado mal valorado, que fai a institución? Que pode facer a institución para promover accións que melloren esta situación? O alumnado percibe que non se está facendo nada, entón, para que vamos a participar? E logo quería apuntar un proxecto que me impactou moi notablemente fai unha semana. É un proxecto que levan a cabo na Autónoma e que le sacan moitísimo proveito a unha pregunta aberta que fan o alumnado. É dicir, pregúntanlle ao seu alumnado nunha pregunta aberta que opina de cada un dos profesores que lles imparten docencia. A través dun proxecto que eles elaboran de inteligencia artificial, o que fan é analizar esas frases, codificalas, e dai o que sacan son bloques de información. Eles, ademais, presentan como 5 bloques tipo que se repiten constantemente. É dicir, o alumnado opina do profesorado en torno a 5 cuestións fundamentales. Non vou pararme a detelo, pero podedes botarlle un ollo. É un proxecto que se chama Evaluación de las opiniones del estudiantado de la UCM sobre los docentes universitarios utilizando el análisis de sentimiento por inteligencia artificial. Sacan conclusións tan impactantes, polo menos para mí o foron, como que o alumnado valora de forma diferente o que un bo profesor do que unha boa profesora. É dicir, para referirse a un bo docente profesor, valoran cuestións como profesionalidade, experiencia, cuestións dese tipo. E, sen embargo, para valorar, cando identifican unha boa profesora, falan de que é moi amable, especialmente interesada, preocupada. Bueno, non me vou estender máis, que creo que xa me vou de tempo. É dicir, hai moitísimo que analizar, que máis alá do que xa falamos constantemente da avaliación docente, e que, bueno, aí a que vai supoñer, xa é unha revolución, probablemente nos axude, non? A analizar a información de outra maneira e a facela, bueno, pois máis útil para tomar medidas e mellorar. Pois moitas gracias. Se vos parece ben, dedicamos ao final un espazo para preguntas. Así, a modo conclusión rápido deste bloque, hai unha complexidade clara, pero, como ben se indicou en outras disciplinas, a complexidade hai que abordala. É un traballo que temos que facer, hai que considerar outras aproximacións, non, digamos, encauzalo todo ás enquisas, pero, moi importante, reafirmamos, seguimos coa idea de temos que medir, e acabamos de poñer un exemplo, porque isto enlaza moi ben co segundo bloque, que é o rol e a actitude do profesorado. Estamos vendo, se nos paramos a reflexionar, que sucede o seguinte moitas veces. A maioría diría todo, non? O profesorado a día de hoxe temos 2 roles, non? Somos PDIs, docente e investigador, tamén transferencia. Non funcionamos igual cando temos o sombreiro ou a gorra de docente ou cando temos a de investigador. Cando temos a de investigación, aplicamos o método científico, pero moitas veces, eu creo que máis das que desexamos, cando nos poñemos a gorra de docente, funcionamos por percepcións. Acabámoslo de ver. Todos temos unhas percepcións, unhas preconcepcións
funcionamos porque viñeron dous estudantes e dixéronos tal cousa. E iso fainos cambiar a nosa maneira de ver outros aspectos, pero hai que medir obxectivamente na medida do posible. Non? Entón, detéctase unha certa resistencia do profesorado, polo menos dunha parte, a ser avaliados polos seus pares. E está claro que, seguindo ca analogía da investigación, a comparación non é boa. A investigación moitas veces é unha carreira de obstáculos moi dura. E non queremos, como docentes, enfrentarnos a ese proceso. E máis con compañeiros. Pero é algo que se está a facer noutras institucións e parece que ten visos de ser unha boa ferramenta. O sea, usada non de maneira destructiva, non ca maneira única o interese de clasificar o rendemento dos docentes, sino como unha ferramenta de mellora. Parece que sí que pode ser interesante. Non? Entón, que mecanismos poderíamos implantar para promover esa cultura da avaliación constructiva entre o profesorado, indo máis aló, para que o profesorado, cando afronta os retos que ten no ámbito docente, aplique os mecanismos que usa no ámbito investigador, que é acudir á bibliografía. En todas as disciplinas temos, que non son do ámbito educativo, sobre todo, temos revistas, temos congresos educativos na nosa disciplina. E como podemos abordar isto? Entón, agora vou a empezar aquí á miña dereita por Fernando. Bueno, este é un tema bastante complicado. Como, sí. Entonces, a ver, intentando facer unha proposta constructiva. Realmente somos sufridores todos das avaliacións. Entonces, como vivimos a avaliación da nosa docencia? Moitas veces como unha ameaza. Se o vivimos como unha ameaza, queremos sobrevivir. E se queremos sobrevivir, buscamos as mellores estrategias para salir airosos. Ainda que non sexan o mellor moi coherentes, incluso con a nosa trayectoria de investigación e co que facemos no que é no campo de investigación propio, non nos docentes, non no campo de investigación aplicada. Entonces, eu creo que o que temos que facer é favorecer institucionalmente, polas asencias e polos instrumentos que se están levando a cabo, unha lógica que permita superar o que é a rendición de contas e avanzar no desenvolvemento profesional. Entonces, as lógicas coas que levamos traballando estes últimos anos, aínda que conseguiron poñer e reforzar o sistema desde determinadas perspectivas, é certo que está reducindo a docencia en moitos casos, non sempre, pero en moitos casos, a un cómputo de horas. E a sobrevivir a un cómputo de horas. As acreditacións están favorecendo de alguna maneira esa medida, porque necesitan tamén indicadores, é lógico. É dicir, eu non quero dicir que con isto que tenemos que poñer todo patas arriba, pero claro, o profesorado, cando ten que acreditarse para conseguir unha figura estable que lle permita vivir de forma máis ou menos ordenada, ten que acceder a través, no caso da docencia, sobre todo, a partir dun número de horas. Entonces, esta idea de ameaza e de supervivencia creo que é algo que temos que superar. O que pasa é que é difícil porque chegamos ás figuras de docente universitario sen unha formación pedagóxica previa. E agora estamos empezando a encontrar ferramentas, a LOSU está empezando a falar da necesidade de formar o profesorado, de incorporar estas figuras, de feito o programa que se activa dende a USC vai nesa dirección, pero pensemos que antes de incorporarnos xa tivemos que sobrevivir. E xa activamos mecanismos de supervivencia que en algúns casos son contradictorios coa investigación a nivel pedagóxico e en didáctica universitaria. De feito, o sistema habilítanos para traballar nunha profesión regulada, igual que pasa no caso dos mestres e do profesorado de ensino secundario e bacharelato, sen necesidade de certificar en ningún proceso a nosa capacitación. Entonces, priorízase claramente os procesos de investigación, os docentes están, de alguna maneira, un pouco escorados e un pouco deixados. Neste sentido, o cal non quere dicir que non se pode avanzar nesa dirección ou se este intentando. Outra cousa é que as asencias teñan tamén as ferramentas necesarias para poder facelo, porque, claro, teñen unha infraestructura, teñen un presuposto e teñen que sair. É un xogo de equilibrios un pouco complicado, non? Pero hai un dato que eu penso que é revelador. Os mestres de educación infantil e primaria nos que eu colaboro na súa formación teñen 4 anos de formación para poder exercer, o profesor de secundaria e bacharelato ten 1 ano, a través do máster, o profesor da universidade non ten formación. Isto é unha cousa que temos que empezar a replantexar, non para invalidar a carreira investigadora, senón para empezar a facer
un xogo de equilibrio e darlle a importancia que merece, porque se realmente para nós é importante e require un coñecemento específico no campo, temos que habilitar ese coñecemento para que forme parte da trayectoria. Estou pensando nos doutorandos con FPU, por exemplo, que teñen que cubrir, cales son o seu cadro de exigencias para promocionar, hasta que punto a formación está aí incorporada. Eu creo que é un ámbito que se está empezando a plantexar e temos que empezar a poñer encima da mesa. Entonces, por outra banda tamén temos o problema de que cal é a saída do noso traballo, é dicir, no ámbito universitario mírase todo dentro do prisma da calidade, e a calidade, como comentaba anteriormente Miguel, é un termo complexo, que ten moitísimas perspectivas, no cal moitas veces tampouco nos poñemos de acordo. Entonces, por que non empezamos a falar tamén de aprendizaxe do alumnado universitario? Que está pasando cos nosos procesos que activamos nas aulas? Que tipo de aprendizaxe estamos promovendo? E como poñemos eso en sintonía tamén co tipo de docencia que estamos levando a cabo? Porque mellor eso permítenos empezar a falar desde un vocabulario común, desde formas de coñecemento comuns, o que nos permitirá empezar a discutir con máis profundidade. Vale? É un pouco a perspectiva. Pois moitas gracias, Fernando. Miguel? Miguel? Ben, gracias. Vamos a ver, eu teño xa suficientes anos e experiencia como para decir, sobre todo aos que amablemente escoitan, que xa vin de todo. E xa vin de todo quere decir que, como decía Fernando, desde a perspectiva institucional, pois efectivamente as cousas ás veces pois se modulan baixo supostos distintos. De todas maneiras, eu estuve aquí como presidente da CEGIACA, non como profesor da Universidade de Santiago, e como presidente da CEGIACA sí podo decir que para esta comunidade autónoma eu creo que unha axencia que funciona razonablemente ben, como é a nosa, sobre todo, como dicía outro día un analista político, porque nestas cousas hai que comparar tamén, e cando un vai por aí pois pensando que todo é mellor que o noso, pois non é así. Non é así, sobre todo, no trato das persoas, na calidade dos procesos, etc. E, nese senso, eu quero decir que ou quero dar unha mensaxe suficientemente positiva do que a Axencia para a Calidade do Sistema Universitario de Galicia fai, cuidando bastante os procesos e, desde aí, evidentemente, pois xestionando tamén as razonables críticas que se poden plantexar cando as cousas non se perciben do xeito que debería ser. Pero, claro, son moitas persoas as que, lóxicamente, plantexan os seus protocolos ben cubertos, as súas demandas de avaliación, as súas chamadas, digamos, diante de dúbidas para que sexan tamén suficientemente resoltas, etc. E esas persoas son profesoras e profesores. A maior parte son profesoras e profesores. E, por tanto, teñen, como é claro, as súas expectativas. E as súas expectativas non só pasan por unha boa avaliación docente, por certo, se refire fundamentalmente no marco da axencia aos complementos, sempre complementos, salariais, que logo son, primeiro son avaliados e logo son sancionados, digamos, polas propias universidades que son as que teñen que pagalos. Pero, efectivamente, sempre tendo en conta o que se lle solicita. E o que se lle solicita pasa por protocolos que se refiren a si teñen participado en actividades de formación, si teñen participado en algún tipo de proxecto de innovación docente, etc. E, por tanto, eso require protocolos, claro, para ver en que medida pois o que din está certificado. E como está certificado, pois se supón que é axeitado. Pero aí falta, evidentemente, ou faltaría tamén unha visión máis cualitativa do que tanto desde a axencia como impulsora, pero sobre todo desde as universidades, se podría plantexar. Para ser concretos, primeiro, vostedes saben, e se non o saben, deberían saber que o Goberno Central plantexou no seu momento a posibilidade de un sexenio docente para equilibrar os sexenios de investigación.
Porque, claro, pedirlle ás persoas que pensen en termos de mellora docente, cando as persoas saben perfectamente cales son os méritos que realmente se avalían para a promoción na universidade, pois é unha certa ou conleva unha certa ironía. Ese sexenio docente, escoitaron vostedes que se volvera a reiterar, plantexar, artellar, etc.? Evidentemente que non. Porque os mesmos que plantexaron ese sexenio docente se decataron de que estaban a falar, digamos, para outro planeta, non para o planeta de persoas concretas e reais, e no marco de institucións que saben perfectamente que non poden garantir, digamos, un mínimo de obxectividade nese senso. Por tanto, en segundo lugar, e para rematar, eu solamente diría que avanzaríamos, despois do que temos avanzado, e temos avanzado, Eu fui un director do ICE 8 anos nesta universidade de Santiago de Compostela e lles podo decir que o que ali escoitei eu por parte de algunhas persoas inhabilitaría a esas persoas para ser profesoras e profesores do sistema público de ensino. Pero iso forma parte dunha cultura. Forma parte dunha cultura que está mellorando, sí, a un paso lento, sí, pero forma parte dunha cultura. Hai moitas persoas neste país que creen que para ser profesora ou profesor de secundaria, non así de primaria, porque como dixo Fernando ben, claro, faltaría máis que se pudera ser profesor de primaria sin unha mínima ou sólida formación pedagóxica. Pero hai moita xente que sigue creendo que para ser profesor de secundaria neste país o que se necesita é, poden dicilo vostedes, simplemente saber algo dunha materia. E punto. Claro, como nos comparamos con este modelo? Como nos podemos comparar con este modelo cando hai países nos que para ser profesora ou profesora de secundaria hai que ir directamente á facultade onde se forman os profesores e profesoras de ensino secundario? E por que digo isto? Porque creo que entre todos necesitamos dialogar máis sobre un determinado cambio de cultura que non ten por que ser revolucionario, ten que ser gradual ou pode ser gradualmente tamén específico e avalado, digamos, por axencias donde tamén se teñan en conta, pois, incluso a variacións das propias axencias, porque as axencias non son entes que teñan a verdade absoluta sobre nada. Evidentemente, porque as axencias somos nós, somos todos nós. Non é o director, a presidenta ou presidenta da CEGIACA, sino centos de avaliadores que avalían segundo uns estándares determinados e donde, se hai unha dúbida, se procede con outros avaliadores para que se alcance a mellor decisión posible. Pero para ser máis concretos, como avanzar? Pois dunha maneira bastante sinxela, pero ao mesmo tempo complexa, que é, nos departamentos universitarios, unha vez ao ano, só unha vez ao ano, poderíamos ter algún tipo de seminario, de simposio, e aí, digamos, non é só a crítica, sino a autocrítica, para falar destas cousas, para falar un pouco destas cousas que acabamos de mencionar e outras que están en riba da mesa. Sobre todo pensando nas profesoras noveles, nos profesores noveles. Sobre todo pensando, donde ese diálogo entre persoas que temos unha maior experiencia e persoas que teñen unha menor experiencia, pois dera dar lugar tamén a novas formas de enfocar desde as propias áreas, desde os propios departamentos, desde as facultades, unha maneira distinta de ver o que é isto da calidade, porque a calidade ten moitos indicadores e un deles é falar entre nós. Un deles é ese. E me quedo silencioso porque, lamentablemente, eu penso que non falamos suficientemente entre nós. Gracias, Raquel.
O máis relevante xa foi comentado por Fernando e por Miguel Ángel, pero bueno, por quedarme sobre todo nesta parte da pregunta, non? Na que se pon o foco entre a avaliación do profesorado entre iguais, é dicir, ou entre os seus pares. A ver, eu penso que non vou dicir nada novo, voume reiterar un pouco no que xa está dito, pero bueno, dende a perspectiva que eu coñezo, dos programas de avaliación que se levan a cabo. Todos os programas de avaliación agora que se levan a cabo no marco das asencias incorporan non só as enquisas de avaliación docente, non? Incorporan necesariamente, ten que haber unha avaliación que ten que ser levada entre profesores. Dende a miña experiencia, é certo que cando lanzamos unha convocatoria, coñecedes seguramente, inda que só sexa por oír falar del, o programa do Quentia, non? O programa do Quentia é un programa que está ampliamente extendido por todas as universidades, hai un modelo que ademais todos debemos cumplir, e logo, como sempre, dentro do nome da autonomía universitaria hai certas cuestións que sí que nos permiten adaptar. O que sí é certo é que ten que haber unha avaliación por un grupo, non? Un comité, unha comisión que está conformada por profesores igual, non? Que os avaliados. O que nos atopamos é que ninguén quere participar para ser avaliador. Tampouco moito para ser avaliado, pero para ser avaliador tampouco, non? Preguntas que nos fan vai ser anónimo? Vai sair o meu nome? Un compañeiro... O que sempre se fai é que un avaliador non avalía alguén do seu departamento da súa área, pero sí que é verdade que poden ser, polo ben da avaliación, áreas relativamente afíns, non? No que coñecen a realidade dese profesorado. Unha cuestión é o anonimato. Hai que garantir que ninguén vai saber que eles son os avaliadores. Isto é un primeiro problema, porque por outra banda tamén está o tema da transparencia. Temos que ser transparentes tamén, non? En quen avalía. Outra cuestión, cando a área de calidade, neste caso, nos chegan os informes que elaboran esas comisións, é que non sabemos ofrecer feedback positivo. É máis fácil criticar, non? Entonces, pode haber un montón de accións, tarefas, boas prácticas que o docente que estás avaliando leve a cabo que naquele informe só aparece o negativo. Aquí parece que é importante a formación, non? Da que falaban. Necesitamos que se estenda esta cultura da colaboración, de que somos compañeiros, de que tentamos axudar, de que somos capaces de recoñecer aos compañeiros o facer as boas actividades. E xa por último, porque o demais, de feito, estou reiterándome no que xa se dixo, non somos capaces de identificar a un bo docente e unha boa práctica. Non somos capaces. Tampouco somos capaces de definir que é unha boa práctica, non? Di a UNESCO que é unha práctica que ten que ser innovadora, que además ten que ser sostible no tempo, que además ten que poder ser replicable, pero con isto que facemos, non? Como artellamos institucionalmente onde situamos a un bo profesor? Nós na Universidade de Vigo intentámoslo. Levamos a cabo un proxecto no que intentamos identificar un catálogo de boas prácticas e teño que dicirvos que o documento saiu, pero non en absoluto o que esperábamos. Non vou falar de fracaso, porque, bueno, algo fixemos, non? E, ademais, houve moito traballo, pero non é fácil cando a institución non pon unha, non sei como dicir, é dicir, hai que partir dende a estrategia e ir hacia baixo. E nós o que estamos facendo ao revés. Intentar definir onde está a boa práctica que lee un bo docente. Non chegamos a un acordo. Os de unha área de enxeñería di que ten que ser innovadora e moi informática, os de humanidades din que un bo docente é aquel que en fin, non chegamos a un acordo. Entonces, bueno, aquí, en definitiva, para concluir, é necesario que dende arriba, dende a institución, se plantese cal é o modelo que queremos, cal é o bo profesor nesta universidade, quen é un bo profesor, que ten que ter un bo profesor para ser considerado un bo profesor, e a partir de aí ser capaces de compartir boas prácticas, non? De que haxa este feedback de exemplos positivos
bueno, que fagan que os demais poidan levar a cabo accións similares e que leven a acción a cabo a mellora que do que se está falando aquí. Está habendo un interesante debate, eu enlazo porque igual temos dificultades para identificar a un bo docente, pero todos coñecemos o caso contrario. Ningún de nós, todos aquí somos moi bons, pero todos coñecemos casos recurrentes e a pregunta directa, que podemos facer? Esta vez vou empezar xa directamente por ti, Raquel, para que sigas. Claro, si ti identificas cos mecanismos de avaliación que temos uns docentes que claramente non chegan ao mínimo desexable, que hai problemas, etc., que podemos facer? Vale. A ver, digo que podemos facer que non é o que facemos, pero o que podemos facer. Moitas veces, cando se avalía o profesorado, non reciben información da súa avaliación máis alá dun número. Bueno, isto é no caso das enquisas de avaliación docente, un número. Pero un número en torno a 5 ítems que alguén di que, bueno, que nas metodoloxías poñenme un 4, nos recursos didácticos poñenme un 3, non sei, que a miña guía docente se cumple. Bueno, que información nos están aportando, non? Que información se está aportando a docente? Ninguna. É dicir, é un número que non permite en ninguna medida poder facer ningún tipo de mellora, porque sí que algo falla, pero non sei o que falla. Para suplir este déficit, é verdade que se establece este programa do Kentia, na que non só é relevante o que di o alumnado, senón que hai que facer unha avaliación da docencia a través do que di o profesor que participa na avaliación, a través dun autoinforme, a través das súas materias, do seu material, hai un análise aí, pero tampouco somos capaces de que as comisións que avalían reporten ao profesorado que pode ser detectado como... Normalmente, cando participan nun programa voluntario de avaliación, non van a ser malos, porque voluntarios saben que van a ter unha avaliación mínimamente positiva, non? Pero é verdade que hai escalas, non? Hai un profesor que pode ser moi favorable, un profesor que pode ser notable, un profesor que pode ser suficiente. Eso acontece. Non somos capaces de que lle chegue a ese profesor cal é o problema que se identifica na súa docencia. Non chegamos aí. E cando intentamos chegar, tampouco hai consecuencias. É dicir, non somos capaces de artellar un instrumento que a partir dos resultados que obtemos haxa unhas accións institucionais claras que permitan a mellora. Por exemplo, se un profesor ou unha profesora está tendo dificultades nunha determinada cuestión, deberíamos personalizar nesa persoa e dicirlle o que ten que facer particularmente. Pois este curso que lle podemos ofrecer ou un sistema de mentoría que se apuntaba por aquí, dun profesor experto que lle pode axudar a levar a cabo, pero isto que se podería facer, pero polo que eu coñezo non se fai, ou faise pouco. Moi pouco. Vamos a ver, eu o que penso é que, claro, cando pensamos precisamente no que comentaba Raquel, non? É dicir, temos información, pero temos información que hai que devolver, pero hai información que ao mesmo tempo se devolve e tampouco ten ningún tipo de consecuencia. Eu creo que estamos ante un problema que ten que ver, na línea do que comentábamos anteriormente da formación inicial, ten que ver coa ausencia dun corpus de coñecemento común na área, nas áreas de coñecemento no campo da didáctica universitaria. Entón, esta ausencia de un corpus compartido de coñecemento acerca de que entendemos, e non compartido por imposición, senón compartido de forma participativa.
É dicir, cando afrontamos, por exemplo, a revisión dos plans de estudios, que eso o tocamos máis adiante, desde que presupostos de saída temos cando afrontamos a revisión dos plans de estudio? E cando afrontamos a docencia, cales son os nosos presupostos de saída? Porque é certo que podemos facer unha resposta institucional ás demandas que nos veñen da propia administración, pero nós temos que artellar algún tipo de discurso que nos sirva para poñernos de acordo e empezar a armar algo. O problema é que como non temos ese corpus compartido, o que facemos é responder desde a intuición e desde a experiencia previa. O mellor non fomos moitos anos docentes, que tamén o fomos alumnado do sistema universitario e tendemos a reproducir os modelos dos cales participamos como alumnos. Entonces, cando nos din, no, é que agora pasas a ser docente, entonces acordaste desas persoas que che deron clase no mesmo título, que é onde normalmente acabas despois como docente universitario. Ou recordas os de secundaria e bacharelato e se me despistos de infantil e primaria se consigues ter conciencia do que aconteceu nese momento. Entonces, prodúcese un bucle de repetición por intuición, de repetición por falta de repetición con ausencia de contraste, pero sen contraste fundamentado. E o que necesitamos é reforzar esa perspectiva máis fundamentada. O que decíamos, o que comentei antes previamente, como non temos esa habilitación docente explícita por un proceso sistemático formativo, partimos destes presupostos que nos permiten sobrevivir e que ao mesmo tempo nos sitúan nunha ameaza constante ante calquera, porque como non sentimos unha seguridade plena na nosa proposta, como moitas veces funciona por supervivencia, chegamos por pura supervivencia, como conseguimos encarar unha crítica mínimamente, aínda que sexa mínimamente constructiva? É moi, moi complicado, porque a inseguridade coa que nos enfrontamos á docencia é altísima. Entonces, eu, por exemplo, estou pensando cando chegamos á figura de ascendente doutor e nos estabilizamos mínimamente, xa pasamos por docencia universitaria previa. É dicir, a formación chega tarde, porque os procesos xa están cristalizados, xa empezan a cristalizar antes. Entonces, temos que empezar a actuar con un pouco máis de previsión para que isto que precisamente teña algún tipo de efecto, porque senón é moi complicado. Bueno, pois xa se teñen dito algunhas cousas. De todas maneiras, eu cando se fala de avaliacións negativas recorrentes, que quixera saber que son ou en que se basean as avaliacións negativas recurrentes, porque hai profesorado que é avaliado negativamente non pola súa, ás veces pola súa capacidade didáctica, sino por outras circunstancias que incluso teñen que ver co feito de ir a clase. É dicir, damos por feito de que todas as profesoras e todos os profesores van puntualmente a impartir a súa docencia. Pero eso non quere dicir que sea así exactamente en todos os casos. Por lo tanto, eso habría que concretar un pouco. De todas as maneiras, cando se produce un caso desta naturaleza, e por eso, antes decía, bueno, fomos avanzando, quen iba a decirme a min que fai non sei cantos anos iba a haber plans de formación e innovación docente nas universidades? Bueno, pois hai plans de formación e innovación docente que habrá que tamén someter á avaliación e ver en que medida se poden mellorar, pero, por exemplo, Raquel, ao final da súa intervención, dixo algo que eu tiña aquí apuntado, no senso de que as universidades teñen que pensar en plans de mentoría. Plans de mentoría, non só plans de formación, digamos, traducidos en cursos ou seminarios e máis, sino en plans de mentoría, de maneira que as persoas que empezan teñan tamén un acompañamento. Iso non é tan difícil de facer, pero é un indicador de preocupación institucional importante. Unha persoa que acaba de rematar a súa tese, o seu mestrado, etc. É moi complicado que se poida colocar diante de 40, 50 ou 80 alumnos sin máis. Incluso eu, cando empecé, recordo que había un catedrático nesta universidade que iba con nós a determinadas clases.
E non pasou nada, senón todo, é dicir, non pasou nada negativo, senón que, a lo menos eu e outros compañeros o vimos como algo interesante, porque unha vez rematada a clase, comentábamos con el, era un home, pois determinados aspectos do que ali tiña acontecido. E con eso, tamén quero deixar claro, porque desde a miña posición e despois de unha serie de anos, eu non son dos que defendo que o que hai que facer simplemente é pedagogizar a universidade. É dicir, eu son pedagogo, a moita honra, e defendo que, efectivamente, como antes se decía, hai que trazar plans con certa solidez nas universidades nese senso, con as dificultades que ten facelo, porque implica toma de decisións desde os reitorados que non son doadas e, ademais, nin siquiera ás veces se consideran rentables. E a palabra rentabilidade na universidade non a vou a definir porque a saben perfectamente todas e todos vostedes. Pero decir eso non quere dicir que non haxa nas materias, nos ámbitos do coñecemento, nos grandes ámbitos do coñecemento, estructuras disciplinares que tamén, evidentemente, deben pasar por a súa configuración analítica como comprensión, como marco de comprensión da realidade para mozas e mozos. É verdade que unhas materias e outras son distintas, non se pode falar da mesma maneira dunha boa clase de matemáticas que dunha boa clase de pedagogía intercultural, como imparto eu, ou dunha boa clase, digamos, de ciruxía. Pero en todos esos ámbitos, e aí sí que tamén hubo determinados avances moi localizados nos últimos tempos, hai sensibilidade e hai preocupación por chegar máis, chegar mellor ás alumnas e os alumnos para xerar inquedanza, xerar, digamos, sensibilidade epistémica incluso, a propósito dese campo do coñecemento. Antes se decía tamén que no mundo enteiro hai moi boas propostas de didáctica, de educación que mesmo están dando lugar a órganos de expresión moi recoñecidos en todos os ámbitos. Despois falaremos de algo que ten que ver coa interdisciplinariedade. Somos distintos, pero ao mesmo tempo temos que ter unha linguaxe común na universidade. E por qué? Porque dispomos de mecanismos perfectamente intercambiables para probarnos incluso a nós mesmos cando facemos docencia, non só cando facemos docencia, cando poñemos en marcha seminarios, cando poñemos en marcha grupos de discusión, cando poñemos en marcha proxectos de innovación, porque aí aterrizamos noutra palabra complicada. A innovación non é facer calquer cousa. A innovación non é bailar nun despacho cos alumnos ou nun césped. A innovación na universidade ten que ver tamén co avance do coñecemento que educativamente pode ser relevante para que esa mensaxe chegue mellor ás alumnas e aos alumnos, para que os motiven. Outra cuestión, digamos, crucial, é que non me motivan. Bueno, esta tamén é outra pregunta interesante, non? Está usted aquí para que o motiven? Ou está usted aquí para aprender e a partir desa aprendizaxe que resulte usted motivada ou motivado? Porque hai que tamén, de vez en cando, defender a profesora ou profesor universitario que con toda a boa vontade e toda a súa implicación ás veces non sabe que facer con determinadas alumnas e alumnos. Ou é que todos os que estamos aquí creemos que todas as alumnas e todos os alumnos son unha maravilla? Ou que todas as alumnas e todos os alumnos, digamos, están pola labor de un aproveitamento colosal desa mensaxe, dese traballo e desa implicación das profesoras e profesores, que moitas veces acaban con unha certa depresión porque non saben que facer. Bueno, pois, volvendo a algo concreto,
plans de acompañamento, plans de mentoría, que algúns xa están a andar de maneira bastante tímida, pero máis plans desa natureza, porque despois habrá, en fin, situacións de todo tipo. Unha persona pode ter 30 anos de experiencia docente e non ser tan bo comunicador nunha aula como unha persona que acaba de chegar. Pois iso tamén pode ocurrir. A capacidade narrativa que temos as profesoras e os profesores é tamén distinta, é tamén diferencial. Moitísimas gracias. Bueno, como xa vamos un poquinho mal de tempo, de feito, non sei se temos aínda algo para rematar. Bueno, pois vou a fusionar os dous últimos bloques. Eu, personalmente, levo desde o 2007 no mundo da docencia universitaria e nunca me tocou unha asignatura a min só. Entón, eu sempre vexo a docencia como algo en equipo. Agora falabas da mentoría, eu estaba agora pensando en outro tipo de disciplinas cando a xente se incorpora ao mundo profesional e moitas veces faise en equipo, precisamente por esas razóns. Non? Entón, como podemos incorporar esta dimensión de equipo na nosa docencia, en particular na causa da avaliación, e unindo co último, se queredes dar unha pincelada de como podemos incorporar esta innovación que efectivamente hai que ter, eu coincido que non todo o que a mellor se anuncia como innovación o é, pero en calquera caso, como podemos introducir isto nos plans de estudios dunha maneira ordenada, non agora que é como iniciativa de todos os que estades aquí, pois porque vos entusiasma, porque vos apasiona, porque tedes ese compromiso e o queredes facer. Como se pode facer desde o outro lado? Entón, Fernando? Bueno, o tema da docencia compartida, claro, é un tema compreso porque o que se incorpora tense que incorporar unha cultura dentro do seu departamento, da súa área, e esa cultura ás veces ten características moi específicas. Para min conecta co que comentábamos anteriormente de esa falta de un corpus de coñecemento común que moitas veces non está explicitado en ningún sitio. Entonces, claro, tes que sobrevivir porque dentro do departamento da área é unha lógica da cal a mí se me está formando, se me está preparando e hai cousas que ás veces aparecen explícitas nos programas e nas memorias dos títulos, pero despois me encontro con unha cultura que é incluso contradictoria con esta realidade. Entonces aí un proceso de adaptación e modulación moi compreso. Para min todas estas cousas pasan probablemente por facer explícito todo isto para poder empezar a discutir. Porque se non o facemos explícito e a cultura interna de cada departamento queda nese currículum oculto que decimos os educadores, non? Esas cousas que quedan non explícitas pero que realmente están condicionando é o que despois nos leva pois, a situacións un pouco curiosas, como que, por exemplo, dependendo da área de coñecemento, avaliemos dunha forma ou doutra, con procesos aparentemente contradictorios. Falo da avaliación porque foi o que me tocou comentar cos algúns dos compañeros que están aquí do público, non? É dicir, é que na nosa área a costumbre traballar así. E por qué? Porque se fai así. Podes abrir debate? Non, dixeronme que esta é a maneira de traballar. Isto é o que complica un pouquiño as cousas. Entonces, tomar tamén as revisións dos plans de estudios precisamente como un momento para facer unha aposta en común e dialogar, no sentido de que se comentou tamén anteriormente de facer tempos de compartir, que son moi necesarios e non deixarnos levar por a logística do día a día que nos arrasa, non? Un pouco nesa dirección. Creo que a clave está en que non existe avaliación colectiva. Existe a avaliación individual de cada profesor, pero o máis que podemos chegar a unha avaliación colectiva é a un indicador por materia, non? Na que forma un equipo, pero incluso cando se dá por materia queda totalmente diluído a aportación ou esa cultura de equipo para conseguir que todos vayamos hacia un objetivo, polo menos é o que eu percibo, non? Creo que eso é a clave, non? Estamos acostumados a traballar hacia un objetivo colectivo. Xa colectivo, a nivel institucional, menos, pero nin siquiera a nivel básico de materia, non? Atopaste con, pois eu que sei, profesores que che din sí, esta materia ten un rendemento moi baixo, pero non son eu. É que o compañeiro que lle dá non sei a que grupo de práctica, entonces
Non hai esta idea. Habería que, ademais, incentivar e recompensar aqueles grupos, equipos de docentes que traballan hacia un objetivo colectivo e non só dun xeito individual. Eso por un lado. Aí estaría tamén fundamental e sería importantísimo o tema da mentoría e apoio. É dicir, nun equipo haberá moitos perfiles e poderán complementarse de cara hacia un objetivo común no que uns serán máis débiles en algunha cuestión e outros máis en outra, pero traballar cara. E cal é o objetivo? Falábamos antes de boas prácticas. Cal é o objetivo dunha boa práctica? Cando hai unha boa práctica? Cando se acadan mellores resultados. Pode ser innovadora, pode ser a cousa máis nova do mundo, pero se non acado mellores resultados, se o meu alumnado está aprendendo igual ou menos, non hai boa práctica, non existe, non? Entón, eu creo que aí é unha parte importante, non? Da cultura colaborativa, desa visión de equipo. E, por outra banda, a parte que se comentaba dos planes de estudio, isto é unha losa fundamental. É dicir, para poder introducir un cambio nunha metodoloxía, nunha titulación, teño que modificar a memoria. Entón, tampouco me permite actuar dunha forma rápida. Moito menos o alumnado cambia. Pode haber perfiles de alumnado que varíen, que me permita dentro dun orden. Non estou falando de facer cada un o que queira, non. Pero dentro dun orden incluir certas accións que permitan adaptarse ao grupo. É certo que as memorias en canto a sistemas de avaliación, metodoloxías, contidos, cualquier cuestión que se toca aí na materia, xa tropezamos aí con que hai que modificar a memoria, hai que esperar a que se convoque, hai que esperar 2 anos para implantar un novo plan de estudios, unha materia que non funciona, unha optativa, en fin. Todo o sistema non fai que sexa sinxelo, que aquel profesorado que é proactivo a establecer melloras e que traballa de cara a conseguir obxectivos de mellora sexan rápidos e que se vexan agilizados e non supoñan un montón de ir tocando a un montón de portas para poder facelo. Bueno, tal vez xornadas como esta tamén sean ocasión de non só de liberar tensión, non, sino de propor que siga habendo e que se diversifiquen, digamos, as estrategias de formación, sobre todo pensando no tránsito xeracional, porque está chegando unha nova xeración de profesorado universitario na que temos que confiar a partir do que tamén podamos proporcionar, verdad? Eu quería introducir unha palabra que non se menciona demasiadas veces, pero que é necesario, que é a palabra liderazgo. Na universidade, o liderazgo, como en calquera outra organización, importa e moito. Así como hai liderazgo nos grupos de investigación, pois dese liderazgo podemos, digamos, extraer consecuencias positivas tamén para configurar grupos ou sesións de avaliación. Si no ensino secundario hai sesións de avaliación, tamén podría haber algunha sesión de avaliación ou para discutir aspectos da avaliación nos propios departamentos, nas áreas, como dicía antes Fernando, porque unhas áreas xa son máis consistentes que outras nese senso, pero algunha que outra sesión de avaliación non estaría mal a partir do liderazgo de grupos de investigación, porque os grupos de investigación si están, digamos, máis consolidados agora mesmo, aínda que sobre eso habría moito tamén que discutir, non? Pero eu creo que desde aí se pode favorecer un poquinho máis a avaliación conxunta, porque hai materias que teñen unha única profesora ou profesor, pero hai materias que teñen varios profesores. E hai unha profesora ou profesor que é coordinador desa materia. Non pode ser coordinador. A coordinación non pode ser tampouco solamente nominal. Esa coordinación, pois no marco dun departamento, pois podría dar lugar, ou debería dar lugar, e en algúns casos así se está dando, porque tampouco hai que esquecer a quen está facendo cousas, pois está dando lugar a determinados diálogos e incluso algún debate sobre como se confrontan, digamos, esos pareceres sobre o que está
pasando nas aulas, a partir do que se traballa nas aulas e de como se traballa. Que a cuestión da metodoloxía pois tamén é outro ámbito importantísimo. E sobre eso, tal vez, habría que falar toda unha xornada sobre a innovación metodolóxica, non? E simplemente tamén lembrar, cando falamos de avaliación, non hai que perder de vista que a avaliación conleva toda unha teoría sobre o que consideramos, digamos, o equilibrio ou sobre o que consideramos a xustiza na maneira de ver que está dando de sí un alumno ou un alumno. Por iso non falamos só de avaliacións sumativas, falamos de avaliacións formativas, porque a avaliación non pode consistir simplemente en sancionar. Tendrá que ser un revulsivo para que alguén que non está chegando ou que non está facendo ben, pois poda haber algunha ventana aberta a facelo millor. Iso non quere dicir que o vayamos a conseguir, pero esa é a nosa obriga tamén. Para avaliacións sumativas, para avaliacións decimonónicas, que faríamos aquí nós? Que sentido tería que estivéramos aquí? Pois a avaliación decimonónica sigue aínda estando presente, non nos engañemos, pero non se trata de sancionar positivamente ese tipo de avaliación, porque detrás da avaliación educativa, e a avaliación na universidade tamén ten un considerando educativo, pois, lóxicamente, hai aspectos de reflexión na propia acción que son interesantes, porque se todo consiste en dicirlle a un alumno que ten un 4 ou que ten un 3, ou que ten un 8, pois para eso non necesitábamos demasiadas alforxas de discursos de todo tipo. Pero é que a avaliación é un tema e un proceso serio, máis serio do que ás veces pensamos, porque estamos afectando directamente a expectativas das persoas, estamos tratando directamente coas persoas e podemos estar dirixindo nunha boa dirección a unha persona ou podemos estando apartando a unha persona dun determinado curso de acción. E, por tanto, eu xa sei que isto non é posible, digamos, facelo cando tes tantos alumnos ou cando tes menos alumnos. Pero me nego a creer que os que teñen menos alumnos o fagan millor que os que teñen máis alumnos. Me nego a creelo, porque isto é unha cuestión das persoas e dos grupos donde hai determinado ou non hai ningún liderazgo para decir aquí vamos a facer isto este ano. E cando unha persona lidera un proceso, é bastante complicado que alguén lle diga na universidade pois iso valgo a facer ti, porque eu non. Bastante difícil cando hai liderazgo. Cando non hai liderazgo, todo é posible. Chegamos ao final. Creo que non sei se hai algún tempo para alguna pregunta. Se alguén... Sí. Bueno, pois non sei se alguén ten algunha pregunta, algo que queira trasladar por aí. Hai unha man levantada. Gracias. Hola, ¿qué tal? Gracias por el debate, es muy interesante, ¿de acuerdo? Pero yo solo quería aportar dos cosas muy breves. Uno, mi experiencia con las encuestas. Este año y el anterior di clase en la universidad en primero, en 2 grados distintos, pero es la misma materia en 2 grados distintos. Entonces, el sistema que imparto es similar, el temario también es similar, con ciertas matizaciones en cuanto a los ejercicios, atendiendo a las características de cada grado. En las encuestas, en las que participa muy poca gente, en el grado donde tengo más alumnos, la valoración fue más baja, fue, pues no sé, un poco por debajo de la Universidad de Santiago, mientras que en el que tengo más alumnos fue muy por encima de la Universidad de Santiago. Y era la misma persona, el mismo temario y más o menos el mismo sistema. Así que hay algo que se nos escapa, ¿no?, en cuanto a la hora de valorar los alumnos esa docencia. Y luego sí, de lo que habéis dicho, hay una cosa que me llamó muchísimo la atención y lo que os quería preguntar es ¿qué es para ustedes un mal profesor?
porque para mí parametrizar la docencia es muy complicado y ya está muy parametrizada. A mí, yo no sé la gente de los institutos o primaria, pero yo tengo que escribir un programa un año antes que viene con unas directrices muy rígidas marcadas por Bruselas, ni siquiera por el territorio nacional, es decir, el Gobierno nacional simplemente lleva a las autonomías un sistema que deciden en la Unión Europea. Yo ahí tengo que explicar absolutamente todo, la metodología que se tiene que ceñir a clases expositivas, seminarios, laboratorio, tutorías de grupo. Tengo que explicar y desglosar un temario en base a 4 descriptores que vienen del Ministerio y que no han cambiado desde... Yo llevo 30 años dando clase y creo que llevo dando lo mismo todo el tiempo porque no cambian las directrices que vienen del Gobierno central. El temario ahora lo tengo que desarrollar de acuerdo a la memoria del título de ese grado. Ni siquiera puedo impartir lo que yo quiera. Y luego el sistema de evaluación lo tengo que descifrar con pelos y señales, con todo muy bien explicado, con los porcentajes bien calculados, cómo los normalizo y ceñirme estrictamente a ese sistema de evaluación. Y yo lo hago y lo cumplo. Entonces, como yo, lo tenemos que hacer todos, porque estamos totalmente controlados por los centros, los directores del departamento y el rectorado que abre los plazos para presentar todos esos programas, etcétera, etcétera. Así que me encantaría saber, entonces, ¿qué es un mal profesor? Quen se atreve a dar unha definición? A ver, que además no soy profesora, con lo cual tengo esa carga ahí fuera. A ver, es muy difícil de definir efectivamente qué es un mal profesor, pero hay formas de identificarlo. Es decir, un profesor que durante 10 años en el que el alumnado va cambiando sistemáticamente es muy mal valorado. Cuando el alumno cambia, tú no cambias, pero el alumno cambia. Y cada vez, ¿no? Grupos de 40, un año, y 40 al siguiente, 40 al siguiente, 40 al siguiente, sistemáticamente te están evaluando mal. Puede ser algo, no, eso no identifica a un mal profesor, pero puede ser un indicador de que algo no se está haciendo bien. Si unimos a eso que ese mismo profesor o profesora sistemáticamente, sus tasas de rendimiento son sistemáticamente bajas, ¿no? Hay alumnos brillantes, alumnos menos brillantes, pero durante 10 años sistemáticamente que solo aprueben el 30% del alumnado, otro indicador que me podría hacer pensar que a lo mejor puedo hacer algo más y que a lo mejor es verdad que a lo mejor la materia es muy árida, que a lo mejor hay un montón de circunstancias que hay que analizar, efectivamente, y los datos así en bruto no nos sirven para nada. Pero yo creo, lo decía José al principio, todos sabemos identificar al mal profesor en nuestros centros, ¿no? Todos sabemos identificar, este es que ni investiga, es que los alumnos ni aprenden, es que además suspende no sé cuánto, es que además se jacta de que qué bien, porque no vienen, no saben nada, estos sé que vienen de secundaria y no saben nada y suspenden y yo vengo aquí y no los puedo aprobar porque esto no es una academia y demás. Sí que se puede hacer algo más. El alumno está allí para aprender y siempre hay algo más que hacer. ¿Te contesté? No, pero bueno, quería dejar esa idea ahí. Sí, a mí non me gusta falar de malos profesores, sino de bons profesores, non? Pero que un mal profesor ou unha mala profesora na universidade, pois, será unha persoa pois que simplemente cree que estar ali para medrar na investigación e promocionarse como sea, esquecendo a esencia da universidade que son os estudantes. E a esencia da universidade son os estudantes, o seu proceso de aprendizaxe. E, por tanto, efectivamente, ese proceso está un tanto complicado por burocracia, sí, por determinadas burocracias, que coinciden, además, ás veces, razonablemente, co que manexamos no concepto de calidade. A calidade é algo máis que cubrir impresos, é algo máis que eso, verdad? Pero é algo máis que hai que mobilizar no diálogo universitario. Entón, vamos a ver, por que e para que existen os departamentos? Ou por que e para que existen as facultades?
simplemente para que todo este no seu lugar e haxa un orden e, bueno, tamén está para mobilizar este tipo de cousas. Todos debemos facer autocrítica, non? Pero todos debemos atrevernos a recoñecer que a universidade é unha institución educativa. Fixadevos o que estou dicindo. Pois é unha institución educativa e, polo tanto, ten que coidar da educación dos estudantes, que non é só instrucción dos estudantes, é tamén algo máis. E se nas universidades públicas non se ten isto moi claro, que vos vou a decir, porque todos sabedes o que está ocurrindo, pois virán outros ou outras a poñernos de manifesto que hai determinadas consistencias e inconsistencias que non coidamos suficientemente. Entón, bueno, pois non podo dicir nada máis, pero nas universidades públicas non debemos facer publicidade de outras universidades. Debemos seguir sendo as mellores universidades. En España, polo menos, as universidades públicas siguen sendo as mellores universidades, pero non se poden dormir porque os estudantes e as familias tamén avalían o que pasa en uns lugares e noutros. E se a un estudante na universidade pública non se lle fai caso, pois normalmente se busca outro lugar onde se lle faga caso. Pero cuidado, na maior parte dos casos faiselle caso, pero non sempre é así. Estaba pensando, vamos a ver, cómo contribuir, después de escucharos a vosotros, cómo contribuir de forma significativa a la pregunta, ¿no? Claro, mal profesor. A pregunta que me fago é, como é posible que chegue un mal profesor aí? É dicir, hai algo que falla no momento que alguén pode chegar e non haxa estamentos previos que filtren toda esa realidade. É dicir, os que temos fillos sabemos o que é un mal profesor. Eu teño clarísimo. Cando o teu fillo non durme e arrastra unha crisis de ansiedade sistemática, entonces cando te preguntas, pero quen demonios está aí? Quen lle dou licencia para poder estar aí? Entonces, esta idea de como chegamos a convivir con esta realidade de forma inexplicable, eu creo que sí que ten unha explicación. É certo que intuitivamente todos podemos chegar a esa idea de mal profesor, pero temos que empezar a construir unha idea sólida e contrastada. No campo da didáctica, no campo do ensino, hai moitos elementos de apoio para poder fundamentar esta idea e temos que facelo de forma que compartamos este campo de coñecemento máis alado e que crucemos esa línea e empecemos a sistematizalo, porque senón vai ser moi difícil, porque é todo moi intuitivo. De feito, moitos docentes, a súa docencia, eu, por exemplo, cando dou clase para futuros mestres, ti non eres seu pai, ti non vas a ser seu pai, ti non eres o seu colega, ti non eres o seu amigo, ti eres o seu mestre. Que implica ser mestre na escola nos tempos que corren? Esa pregunta podémola facer tamén no ensino universitario, por suposto. Que implica ser docente universitario no contexto actual para dar resposta ás necesidades? Entonces, bueno, é complicado, pero sí que penso que temos capacidade para avanzar. Bueno, non sei se quedou respondida a pregunta, pero penso que polo menos unhas aportacións moi interesantes e que se fixeron desde a mesa, e creo que agora sí que estamos xa fora de tempo, así que moitísimas grazas a todos as persoas que asististedes e a estes tres expertos e experta que creo que fixeron aportacións moi interesantes sobre un tema que non é doado. Non creo que non víamos aquí a simplemente a pasalo ben, sino a facer unha boa aportación neste sentido. Espero que algo polo menos quedara de pouso, non? Moitísimas grazas.